Pero o que máis chama a atención do peregrino actual cando visita este museo son os sanbenitos, telas amarelas co nome do reo e unha cruz vermella que o Santo Oficio lles obrigaba a levar como prenda infamante o que despois quedaba na igrexa como recordo de vergoña familiar. A cruz de San Andrés simboliza a confesión que se vían obrigados a facer, recoñecendo que Xesús era fillo de Deus e son únicos en España.